No es el final, no es el principio del final, pero es el final del principio. Aquí hoy se inicia una nueva era en la etapa de Santa Clara, se inicia una era en la que ya se ve trabajo de campo, se inicia una era en la que va a haber excavaciones, una era en la que os explicarán qué esperan encontrar, cómo esperan encontrar, y desde luego vamos a conocer la historia en el kilómetro cero de nuestra ciudad de Pontevedra, y solo eso ya es muy ilusionante para mí. A esta frase de Winston Churchill recorreu o vicepresidente da Deputación de Pontevedra para ilustrar a importancia da nova campaña de excavacións arqueolóxicas que xa está en marcha en Santa Clara. Uno de los proyectos más importantes de arqueología que se va a hacer en Galicia en los últimos años. Después de tanto papeleo, después de adjudicar tantos contratos, después de licencias, después de informes de patrimonio, después de discutir con todas las administraciones, hoy damos un paso fundamental para que Santa Clara acabe convirtiéndose en el museo que todos queremos que sea. O obxectivo destes traballos é conseguir determinar o pasado e a evolución de Santa Clara nos seus 750 anos de historia, dende a súa configuración como convento medieval ás diferentes fases constructivas. Temos que acabar de ver como evolúe este convento de Santa Clara durante 750 anos e como as diferentes fases van solapando o proxecto orixinario. Temos que acabar de pechar as lecturas de alzados, a estratigrafía muraria, que nos vai a dar un montón de datos sobre como era Santa Clara durante as diferentes fases que fomos documentando, que basicamente son catro. Desta intervención encárgase a empresa Citana Arqueoloxía, que xa realizou a intervención de 2021. Participarán ao redor de 20 profesionais de diferentes áreas e contarán coa colaboración de investigadores de varias universidades e centros de investigación. É un traballo multidisciplinar porque hai restauradores, canteiros, antropólogos forenses, arqueólogos, por suposto, e logo tamén hai colaboración con xentes de varias universidades que casi todos participaron no ano 21. Está Carlos Fernández da Universidade de León para o estudio de restos faunísticos, María Martín desde o INCIPIT CSIC para o estudio de carbóns e madeiras, Rebeca Blanco Rotea, que é docente na Universidade do Miño, para a lectura muraria. Que Está previsto que a campaña se prolongue entre 4 e 5 meses, aínda que dependerá finalmente dos achados e das indicacións da Dirección Xeral de Patrimonio. Posteriormente elaboraranse as memorias da intervención. Será o paso previo á licitación das obras de rehabilitación.